As inclemencias meteorolóxicas sacudiron Cuntis e moito no pasado 2016. O mal tempo deixara daquela danados ata 9 viais que agora foron arranxados polo Concello grazas a un préstamo en xuros da Deputación. 223.000 euros que costou a actuación, o ente provincial prestou o Executivo local preto de 97.000. Os 9 camiños foron reconvertidos agora en viais de dobre sentido. Son distintas carreteras do municipio, que antiguamente eran pistas municipales de un solo carril, e que ahora, como podedes mirar, pois son grandes carreteras de 2 carriles, con lombos para reducir a velocidade dos vehículos, e que foi unha forte inversión, non? Pero o alcalde da localidade de unha das actuacións máis destacadas está no Camiño de Piñeiros, unha vía que dá acceso ao centro de saúde. Neste caso, transformouse unha estrada aquí na que estamos hoxe, que é principal o acceso desde a PO 220 ao centro de saúde, e creemos que con este paso pois os veciños e as veciñas van a notar a diferencia importante no cambio de actuación, sobre todo como se está facendo as actuacións que estamos facendo, unha aglomeración quente, pintadas e con unha señalización perfectamente. O deputado provincial aproveitou a súa visita a Cuntis para salientar que o Plan Concellos 2018 pon a disposición do Concello preto de 929.000 euros para novos proxectos. Este ano, no Plan Concellos 2018, veuse incrementado en máis do 70% a inversión do ano 2017 no Plan Concellos. É unha inversión que vai rondar o 1 000 000 de euros, 929.208 euros. As obras que se acometan con cargo ao Plan Concellos poderán ser axudicadas este ano, terán que estar executadas a mediados do 2019.